Os actos centrais para conmemorar o Día da Muller na Pobra terán lugar o propio 8M cunha manifestación que partirá ás 7 da tarde dende a Praza Segundo Durán. Tras a lectura do manifesto diante da Casa Consistorial intervirán as integrantes da Asociación Cultural Eiradela coas cancións populares que adaptaron mantendo a música tradicional pero cambiando as letras por contidos feministas. Esta manifestación estará acompañada polos cánticos da Asociación Eiradela, polo que convidamos a todas as mulleres e a todos os homes e as persoas que queiran asistir a que veñan acompañadas da súa pandeireta, a cunchas ou calquera outro instrumento que nos acompañe e que faga un poquinho de ruído a hora de reivindicar os dereitos de todas as mulleres. O mércores día 6, as compoñentes desta asociación repartirán por distintas prazas da vila os folletos coas letras creadas para facilitar o acompañamento dos asistentes á movilización. Estaremos nos xardíns de Valle Inclán, na Plaza Catro Caños, no Cantón da Leña, a ver se o tempo nos acompaña, na Plaza de Abastos, e estarei eu con elas para acompañar e entregar os folletiños que temos. Por detrás teñen unha das cancións, e as cancións son a música tradicional da Xota de Queimadelos, e hai algunhas máis, e logo as letras as puxemos nós, porque no contexto que están feitas estas cancións é machismo puro e duro, e entonces nos adaptámolas para o contexto de hoxe. En paralelo a estes actos desenvolveránse obradoiros e actividades de sensibilización nos centros educativos do municipio. Temos organizadas as actividades que abrangan todos os grupos de idade dende a infantil ata o instituto. Gustaríame resaltar que este ano temos dous temas principais, un deles é o deporte, por iso tanto as xornadas de Muller e Ciencia como as charlas que van destinadas ao alumnado de primaria van centradas en este tema, no deporte e a muller. O programa complétase coas xornadas de Muller e Ciencia que terán lugar este sábado, así como un obradoiro de autodefensa para mulleres previsto para o 23 de marzo. O día 23 de marzo, un sábado, de 10:30 a 1:30, un obradoiro de autodefensa para mulleres, e tamén que xa na próxima semana abriremos o plazo de inscripción porque as plazas son limitadas,